volveríais a ser felices, a reír después del diagnóstico? Pues sí, volveríais a ser felices, volveríais a reír, porque valoraríais muchísimo cada día. Y cosas muy pequeñas se convertirían en algo espectacularmente divertido y entretenido. Y a lo mejor encontrabais también, como me ha pasado a mí, la posibilidad de intentar ayudar a través de actos como este. Se vive y se ríe y se disfruta y se tiene esperanza en la cura, en la investigación y en seguir aquí. Porque, ojo, a mí me han dado plazo de caducidad, pero todos tenemos plazo de caducidad. A Gaela é a Asociación de Afectados pola Esclerose Lateral Amiotrófica de aquí de Galicia. É unha asociación que basicamente ofrece axuda aos afectados por esta enfermidade a nivel autonómico. A miña irmán, cando se declarou a súa enfermidade afectada pola ELA, pois entrou nesta asociación e xa entrou de vicepresidenta. Dentro das enfermidades eu penso que é a máis cruel das que eu coñezo. Dende o primeiro día en que te diagnostican a ELA, xa sabes cal vai ser o teu destino final. É unha enfermidade neurodexenerativa no que ti xa vas sabendo que o teu corpo perde mobilidade, os teus sentidos mantéñense 100% intactos e ti vas vendo un desgaste físico e emocional. E digo emocional xa non só porque ti ves o que te está pasando a ti mesmo, senón tamén o desgaste para os voluntarios e, sobre todo, para as familias. Eu penso que a miña irmá foi un referente, como unha persoa que reivindicaba os dereitos que os afectados de ELA teñen que ter, reivindicando que a ELA existe, que é unha realidade e que xa non só os afectados, senón tamén as súas familias, os seus coidadores, voluntarios que fan labor social para os afectados de ELA. Eu penso que a súa aportación foi bastante importante. De feito, a Gaela recibiu hai relativamente pouco a medalla Castelao. Foi a miña irmá que recolleu en nome da Gaela a medalla. De feito, tamén estivo a colaborar directamente na redacción da proposta de lei ELA que se fixo por parte do colectivo a nivel nacional. A lei ELA non recolle axudas para o minuto 1. Afortunadamente, estamos en Galicia. En este caso, Galicia foi a primeira comunidade autónoma que otorgou axudas para as familias afectadas de ELA dende o minuto 1. É dicir, nós podemos acollernos a esas subvencións porque estamos en Galicia, pero unha persoa de outra comunidade autónoma en España non o pode facer, nin con esta lei ELA. Por iso que a mensaxe que hai que transmitir é que fai falta máis investigación, máis recursos para investigación, máis axudas para todas as familias que teñen unha persoa afectada desta enfermidade. Non se pode tolerar que unha persoa teña que tomar a decisión de morrer por non ter recursos económicos. Bueno, pois hai que seguir facendo este camiño, hai que seguir traballando arreo por este camiño, por esta xente e por suposto tamén pois que serve de axuda tamén para visibilizar a ELA, que non deixa de ser tamén unha das funcións da propia asociación. Sempre é bonito recibir un recoñecemento público e máis da veciñanza pola que a miña irmán traballou, non? Precisamente, bueno, iso é maravilloso e seguro que ela estaría encantada. De corazón, moitísimas grazas.